É unha aspiración de todos os concellos que na illa xa é unha realidade. O municipio insular vende completar o 100% da súa rede de saneamento. A última zona que estaba pendente é esta do Barnal. Eu creo que poucos concellos o poden dicir cabo cacheo, como podo dicilo eu, que está que temos eso, 100% das viviendas conectadas ao saneamento público. Non botamos ao mar nada, absolutamente nada. Esta derradeira intervención cun orzamento de 25.000 euros era unha bella reivindicación dos veciños. Levaban 4 décadas pedindo saneamento pro seu camiño. Levan 40 anos reclamando que se lle faga un saneamento. O problema desa zona é que había que salvar un desnivel e había que facer un bombeo para poder traer a basura que se crea, traela para o saneamento general que está na Avenida da Ponte. Os veciños quedaron satisfeitos co resultado dos traballos, así o demostran coa pancarta de agradecemento que lle dedican ao concelleiro Luís Arosa. Agradécese, pero a ver, é un servicio público que temos que ter, é que mínimo que xa bastante tempo aguantaron e cos seus problemas que conleva ter o que vos dicía, fosas éticas nunhas viviendas. Co saneamento completado na illa poñen o foco noutro problema que veñen denunciando dende hai tempo, as toalliñas que atoan os sumidoiros ocasionando importantes gastos para as arcas municipais. Tuvamos que facer 40.000 inventos para que se puderan, para que non se nos vayan os motores e nos rompan os motores, porque os motores valen unha pasta. Cada motor está nos 10.000 euros, é unha burrada. E claro, fixemos como unha parediña para que non se metan para que as toallitas queden anteriores aos bombeos, pero ainda así algunha se mete, algún motor sempre rompe. Ademais destas actuacións, cada certo tempo o goberno local lanza campañas de sensibilización para que veciños e visitantes tomen conciencia do grave problema que supón o mal uso das toalliñas.